Neste tempo de defuntos e Samaín, esta maldita boneca é unha das clientas máis habituais neste pequeno Ultramarinos de Meis. A tenda vístese de gala para recibir os veciños do xeito máis terrorífico posible. A súa dona Monse leva anos decorando o seu establecemento dun xeito moi rechamangueiro. Xa levo varios anos facendo, pero pouquiño a pouco pois vas decorando cada vez máis. A xente te vai animando, te aportan ideas e pouquiño a pouco pois fun cada ano poñendo máis cousas. Este ano, bueno, montamos todo isto, así un pouco exageradillo para algúns, pero bueno. Morcegos, arañas xigantes, mortos resucitados e mesmo unha zona de estacionamento para meigas. Na tenda non falta detalle, todo é pouco para chamar a atención dos clientes e loitar contra os monstros que máis medo meten ao pequeno comercio, as grandes áreas comerciais. Loitar contra as grandes é imposible, pero bueno, ao final, pois, eso, chamas aos nenos, a xente, pasan, se miran, paran, fotos. De paso que paras, pois entras, colles 4 cousas, e sí, ao final sí que é un atractivo, unha maneira de loitar. As ideas de Monse van máis alá da decoración da tenda. Para esta mesma tarde organizou un concurso de cabazas. Como o tempo non acompañou para facelo na rúa, mesmo implicou o Concello, que lle acabou cedendo un espazo da Casa da Cultura. Organicei a festa e despois non tiña sitio para montala. Fun ao Ayuntamiento e lle preguntei se me deixaba montalo aí no porche da Casa da Cultura e nos deixaron montalo. Premios, pois algo sempre hai que ter, en plan, pois motivar os nenos, que sempre lles gustan, e que si música, que si un pincho, e ao final temos un pincho, música, o temos o sorteo da mellor carabaza, teño un jurado, unhas veciñas que, bueno, pois me liaron un pouco, e eu as liei a elas tamén. Mais alá do Samaín, a tenda decórase noutras datas sinaladas do calendario. O Nadal é outra época moi especial neste Ultramarinos. Navidad, o ano pasado, me quedou para o meu parecer moi bonito, a xente lle gustou, eu no ver, pois sí me gusta, para o pouco trozo que teño, me gusta estar sempre cambiando e que a xente, pois, é un atractivo. Atractivo para os clientes e tamén, como non, para o fillo de Monse, que nestes días non para de meter sustos a todo aquel que pasa por diante da tenda.